Estamos xa cada vez máis habituados á velutina, que está xa completamente adaptada ao noso territorio, xa convive con nos todo o ano, non só no verán, facendo niños no chan, nos tellados, pero ollo que estamos na época perfecta para instalar as trampas. A vespa asiática apareceu por primeira vez en Galicia hai algo máis dunha década e desde entón a especie non parou de evolucionar adaptándose cada vez máis ao noso medio natural. É que a velutina xa non é só cousa do verán, aínda que é nos meses máis calorosos cando máis se deixa ver, a súa presenza xa supón un problema durante todo o ano. Así, no que vai de 2026, a Xunta retirou xa máis de 600 niños, un 4% máis dos 578 rexistrados o ano pasado nestas datas. E nisto, o clima xoga un factor determinante, porque as velutinas queren sol e calor. Por iso, tamén as trampas se colocan coa primavera. Daniel é técnico de control de pragas. Empezan a colocar, sobre todo, a partir de febreiro, entre febreiro, marzo, abril, sobre esa fecha hasta junio, porque é cando salen da hibernación as raíñas, que é o que colles, evitas o tema de niños. A vespa asiática xa é hoxe o pesadelo dos apicultores, pero tamén supón un gran perigo para os humanos. O ano pasado, 3 persoas perderon a vida en Galicia en menos dun mes. Un deles era Manuel Novoa, veciño de Dozón, que saíra a rozar co tractor. O seu veciño non puido facer nada para salvarlle a vida. Cheguei un día e dixome, non sei as que me picaron. E xeñei 3 ou 4 enganchadas nel, mateillas, e subimos ao coche bastante ben. Pero, cheguei ao Castro, se me dixo que non vía, e a partir de aí xa non me falou máis. E aínda que a presenza de velutinas cara ao verán poida variar en función das temperaturas das próximas semanas, os expertos apuntan a que a situación será semellante á doutros anos. Por iso, insisten en manter a precaución e empregar o trampeo masivo como medida eficaz para frear a súa expansión. E apuntan, ademais, a que agora a primavera é o momento perfecto, porque é o momento no que nos niños, no que nesas trampas caen as raíñas, que son as verdadeiras responsables de facer esos niños. E falando de trampas, Bernardo, temos de todo tipo, non? Cada vez os métodos son máis innovadores fronte a esta especie invasora xa instalada na nosa paisaxe. Dende as trampas comerciais, con funís e cámaras interiores para dificultar a saída da vespa, ata as trampas selectivas, as que incorporan saídas pequenas para liberar abellas e insectos máis pequenos, deixando dentro as velutinas, pasando polas arpas eléctricas, que non empregan líquidos, nin empregan cebos, e a velutina morre ao tocar uns fíos electrificados. Sen esquecer, por suposto, os métodos directos, localizar e avisar para que nos retiren o niño sen danar o resto da biodiversidade. Pero os máis habituais, máis baratos e máis populares, dende logo, son os caseiros, recipientes plásticos con líquidos atraentes como poden ser cervexa ou viño branco ou xaropes doces como mel. Hoxe estamos cun experto apícola en Cervantes, na montaña de Lugo, e queremos saber que método sinxelo e barato usa Óscar, que así se chama, para dar caza ás velutinas raíñas e non prexudicar outros insectos, Óscar. Ui, Bernardo, perdoa, que estaba aquí mirando pola trampa de velutina. Mira que sofisticada que temos aquí. Trampa baratiña e efectiva para cazar a esas raíñas e non facerlle dano ao resto de insectos. Temos aquí un auténtico experto, Óscar, que xa estás aquí cociñando a tope, botándolle azúcar aquí a túa trampa. Sí, estamos facendo unha trampa da velutina que, os ingredientes son moi sinxelos, todo o mundo ten estes ingredientes na casa. Necesitamos, 1 kilo de azucre, 2,5 litros de auga, interesante que este templada para que misture ben, e 25 gramos de levadura. 25 gramos de levadura para darlle corpo aí? Sí, exactamente, ten que ser levadura fresca, non vale levadura en pó, de fornear, non vale, ten que ser levadura fresca, como esta, para que fermente. Vale. Despois habería que botar tamén un toquiño de vinagre. Un toquiño de vinagre, para que acede a mezcla que non vayan as abellas, non nos interesa que vayan as abellas. Con isto facemos ese auténtico líquido, ese mejunje que temos aí perfecto para que as raíñas vayan a elas, porque agora, Óscar, é un bon momento para traer as raíñas. Claro, é un momento ideal cando as temperaturas mínimas empezan a subir dos 10 grados, porque é cando as raíñas salen dos nidos primarios e empezan a voar, entonces todo o que atrapemos maioritariamente
obrigatoriamente será as raíñas de velutina, non obreiras. Claro, non obreiras porque as raíñas son as que propician que se fagan eses niños tan grandes e claro, é o momento de ir a por elas, agora mesmo. Exactamente, por cada raíña que atrapemos, despois evitaremos un nido de xigantes que vemos aí nas árbores. Pois xa vedes, é o momento agora de ir a por as raíñas e con este líquido temos unha trampa real, pero falta un toquiño para facer esta trampa barata e efectiva. Exactamente, só necesitamos unha botella que teña o tapón ancho para despois vaciala, pintamos un color atraínte e facemos aí pola parte superior 2 furadiños enfrentados de uns 8 milímetros. Aí o temos. Aí está, un en cada enfrente a outro para que o cheiro faga corrente e o cheiro salga para fora. Facémoslle tamén un furadiño no tapón Para poñer o fío. para poñerlle o frío. Nada, isto colgaríase despois nunha árbore con flor en un sitio soleado. Nun sitio soleado para que quede, compañeiros, tal que así podemos collela polo fío. Estos aí unos ben barato porque todos os produtos son dos que podemos ter na casa. Exactamente. E compañeiros, a Raíña da Velutina, aquí vai estar dentro. Unha trampa real, amigos, a mellor do mundo, barata e efectiva. Exactamente, Óscar.